Ben, bueno, boa tarde de novo. Estamos xa chegando ao remate destas fructíferas xornadas. Como decía Vicente Risco, nese maravilloso pelerinaxes que fixo Pedro Pedrallo e que ele ilustrou e lle fixo a introducción, para coñecer Galicia hai que percorrer a pés. Non é unha cita textual, pero bueno, é unha idea, non? Eu creo que vimos de coñecer un pouco máis Galicia porque acabamos de percorrela de alguna maneira a pé. Como decía a mañá a nosa presidenta Celia Pereira, pois para amar algo hai que coñecelo, non? Entón, de alguna maneira, hoxe salimos daqui amando un pouco máis o noso país. A cultura, ademais de ser un dereito fundamental, que non é pouca cousa, mesmo recollido na Constitución como un dereito, no artigo 44, é unha fonte de riqueza, no sentido amplo, non só no sentido material. É unha fonte de riqueza que debemos, e como tal a debemos ver, non? Para iso, de alguma maneira, as empresas que se dedican ao turismo cultural e que se dedican ao turismo en xeral, bueno, temos que de alguma maneira interaccionar con elas para facerlles ver que efectivamente isto é unha fonte de riqueza e que non podemos matar a galiña dos ovos de ouro. Non temos que facerlle ver que este é un país, como ben dicía a mañá a presidenta do Consello da Cultura, fragmentado e que temos que vertebralo, e a esa vertebración debemos contribuir todos os actores da sociedade, non? Tanto os culturais como os empresariais, como todo tipo de actores. Entón, para iso, para poñer unha mostra de empresas que se dedican a esta actividade dunha forma responsable e que sirvan ao mesmo tempo de espello para outras empresas e tamén que sirvan como un estímulo e un exemplo de que efectivamente o noso país ten unha riqueza no sentido amplo ese que decía antes. Traemos tres exemplos, podíamos traer moitos máis, pero traemos tres exemplos que van falar, según a mañá falaron por orden alfabético, ahora van falar por un estrito orden de arbitrariedade, porque ten que haber un pouco de todo, e neste país, como tamén infelizmente ás veces parecemos tantos rigores de arbitrariedade, pois aquí acaba neste acto de arbitrariedade van falar en primeiro lugar Elías Rozas, que é o, bueno, ahora fijamente dice CEO, non? CEO da Confederación de Empresarios de Ourense. Bueno, é o director xeral de Compostela Campers, que é unha axencia de viaxes, maiorista e retallista. Desde ese punto de vista interesanos moito que este hoxe aquí para que coñeza todas estas propostas e as poda integrar nos seus paquetes e ofrecerlo tanto a outras axencias de viaxes, aos outros distribuidores, como a persoa usuaria final. É unha empresa aínda que é unha empresa relativamente nova, unha empresa con unha presencia moi intensa en feiras internacionais, con stand propio, acaban de vir de Fitur, pero teñen estado en Bruselas, Berlín, Rimini, Düsseldorf, Stuttgart ou Barcelona. Participan no foro Enrique Peinador e, bueno, ademais desa faceta de empresa de axencia de viaxes, pois teñen tamén un servizo de aluguer de campers, de caravanas, coas que fan eses paquetes turísticos e ofrecen, digamos, eses destinos, non? Entonces, si queres, doche xa a palabra, Elías, e despois xa presento o resto dos contertulios, que van ser Noemí Vázquez e Fabio González. Vale, gracias, José. Boas tardes e moitas gracias polo convite. Tratarei de presentar un pouco o noso modelo de negocio, que é o que facemos, moi sucintamente, que eu teño 10 minutos, vou iniciar a conta atrás e vou perder un minuto, xa que este ano a situación da COVID paralizou, é dicir, fixo que as nosas estrategias se viran condicionadas, modificadas de forma abrupta. Fixamos este vídeo que o presentamos no noso stand de Fitur, entón vou facer algo de publicidade. En todo caso,
vai moi enfocado á nova realidade que tivemos este ano e que se presupón que vai haber. Pídolle disculpas a Fabio, porque unha imaxe que vai a salir parte do vídeo, que non sei modificar aquí o volumen. Bueno, ese era un pouco o vídeo que presentamos este ano en Fitur. Como non sabíamos se se iba a celebrar ou non, a verdad que fixemos un pouquiño non co tempo que necesitamos, pero bueno, creo que nos quedou relativamente ben. Nós somos unha axencia de viaxes receptiva, mayorista minorista. Nacemos como unha empresa de aluguer. Durante 2 anos fixamos un estudo de mercado, empezamos a actividade e empezamos alugando. E a partir do finais do 19 comenzábamos coa comercialización de paquetes turísticos, que se veu interrumpida polo tema do coronavirus, sobre todo porque eran paquetes enfocados, aparte de polas restriccións de mobilidade que tiñan a ver con, eran enfocados fundamentalmente a un público de fora de Galicia, incluso de fora do Estado español maioritariamente. Retomámoslo este ano e a ver como vai evolucionando. Bueno, utilizamos, dentro dos nosos paquetes sempre levan o uso de vehículos camperizados e autocaravanas para visitar Galicia. Creemos que o uso deste tipo de vehículos é especialmente interesante porque, en certa medida, teñen moita mobilidade tanto na costa, digamos, na zona máis visitada habitualmente, como no interior. É dicir, suplimos as carencias que hai de transporte público a hora de visitar distintas zonas e teñen bastantes posibilidades a hora de moverse. No sector do caraván e no sector do turismo pretendemos buscar un produto turístico de calidade. Os nosos vehículos sempre son de alta gama, novos, totalmente equipados e, polo tanto, a uns precios medios altos. En relación ao resto das empresas que alugan vehículos, nos creamos paquetes turísticos. Creemos que é unha barreira de entrada para eles porque o precio do vehículo e do aluguer se dilúe con outras actividades. Entonces, tú compras paquetes fechados. Todo isto, e máis o comentou o anterior ponente, está en discusión neste momento no sector turístico se os paquetes teñen que ser fechados ou se vamos a ter que empezar a ter experiencias en distintas zonas que o propio cliente vaya seleccionando con aplicacións móviles, etc. E ao mesmo tempo somos impulsores da Asociación Galega de Empresas de Aluguer de Autocaravanas. Constituímola o ano pasado e seguimos aí traballando. Os vehículos son estos, estas son as gamas de campers,
son vehículos de chasis metálico que polo interior pois levan cociña, baño, son como unha casa rodante. E estos son autocaravanas, que son outro modelo, non son as que máis temos, porque son vehículos que suelen ser máis anchos, máis longos, e en algunhas zonas de Galicia é complicado circular con este tipo de vehículos. Os nosos paquetes turísticos son distintos e estarán publicados na nosa página web en breve. Para as axencias de viaxe que teñen un acceso offline. Este é un deles e o que pretendemos son segmentar por distintos tipos de público e tipoloxías de clientes rutas sempre utilizando autocaravanas en Galicia, adicionando distintos servicios ás nosas viaxes. O sector do caravaning está en crecemento, crecementos exponenciais no Estado español, pero tamén a nivel europeo. Levamos con respecto ao resto de Europa un retraso importante, unha tendencia que ven con moito retraso frente a Europa no uso deste tipo de vehículos. Se falamos que desde o 2013 falamos de aumentos de un 588% en matriculacións de vehículos. Aquí incluímos autocaravanas, campers e caravanas. A caravana é esa que enganchas con remolque, que levas no teu vehículo e que estacionas nun camping, que botas ali mínimo 15 días. Esa é unha tipoloxía de turismo. As autocaravanas e as campers teñen un motor e, polo tanto, é mobilidade e liberdade a hora de desplazarse. E iso é importante porque si... Espera, vou salir un momento da gráfica, da presentación. Hai unha tendencia... Aquí salen só estes países, pero se miramos a gráfica de color vermello, calquera delas, esas son as caravanas, que son as que máis se matriculan a nivel europeo. As caravanas son estas que enganchas con remolque e, polo tanto, están en campings. As de color azul son as caravanas, as autocaravanas e as camper. A evolución desde o ano, esta gráfica desde o 2010 hasta o 2020, vemos que un incremento nos vehículos con motor e, polo tanto, hai unha tendencia clara de que os visitantes que utilizan este tipo de vehículos se movan, vale? É dicir, as estancias en campings durante 15 días, 20 días ou un mes cada vez siguen sendo mayoritarias, pero é a tendencia a disminuir. Se falamos... Antes da pandemia, o aumento dentro de 18 e 19 as matriculacións e uso de vehículos camperizados aumentou nun 20% durante a pandemia. Se os turismos baixaron as matriculacións cerca dun 32%, nos vehículos camperizados só baixou un 4%, polo tanto se mantén nunha situación de extraordinaria dificultade como é a pandemia. Vou moi xustísimo de tempo, acelero. Un dos retos que temos é habilitar espacios para este turismo. Este turismo está en crecemento. Se ou si fagamos nos o que as empresas o que queramos facer, vai haber cada vez máis autocaravanas. Debemos habilitar espacios públicos e privados, gratuitos ou de coste, pero temos un problema que vamos a ter un problema que hai que ir resolvendo. O noso modelo turístico basease fundamentalmente a nosa tipoloxía de clientes por agora é demanda de turismo en contacto con a natureza, espacios naturais, zonas verdes, máis agora reforzado polo tema da pandemia. Buscan unha liberdade de mobilidade continua, dos paquetes non poden ser moi fechados á hora de seleccionar as actividades. Creemos que é un tipo de turismo, isto é importante, que non emite presión sobre as cidades e sobre os precios dos alugueiros, frente a outros tipos de turismos. Non me quero meter ahora aquí nun xardín difícil de sair, pero por exemplo, o alugueiro de apartamentos turísticos e demais, vale? As autocaravanas non exercen esa presión. Remato xa, espera. Como se quitaba isto aí? Bueno, se podría falar sobre eso e tal.
As principais tendencias na nosa empresa, no 2019 era un cliente nacional, refírome ao conxunto do Estado español, sobre todo Canarias, Baleares, Andalucía e en menor medida Madrid e Cataluña. No 2020, coa pandemia, é un cliente casi en exclusiva a nivel do ámbito galego e do ámbito desas mismas zonas, é dicir, do Estado español no seu conxunto. Neste ano xa notamos un aumento de visitantes internacionais, é dicir, xa empeza a haber reservas de clientes, sobre todo de Suiza, Alemania, Francia e Países Baixos, e entendemos que a partir do 22 as expectativas é que sea un cliente que visite Galicia, que seña do resto do Estado, ou que veña do resto de Europa e incluso de outros continentes. Nós temos unha das técnicas de internacionalización que temos na empresa, está empezando a presentar proxectos a axencias de viaxe, sobre todo en Latinoamérica. Distintos perfis de clientes, amoldamos un pouquiño. Esos son os perfiles mayoritarios, uns en máis medida que outros, e no sector podemos falar de que vehículos a disposición para o alugueiro no Estado español son, no momento desto, que isto creo que no finais do 19 eran 5.500 vehículos, con ese número de pernoitas, un alquiler medio de 6,5 días, o cual significa que en temporada alta a maioría están sobre 15 días, 2 semanas, vale? O cual nos permite unha mobilidade no país deste tipo de visitantes que, bueno, podemos preparar paquetes e cousas interesantes. Bueno, tendencia futuro, a corto plazo queremos captar clientes de fora de Galicia, captar clientes galegos que visiten Galicia. A maioría dos galegos que alquilan vehículos de autocaravanas, se non tes paquetes turísticos ou programas turísticos, o que fan é alquilar o vehículo e desplazarse a Francia, Alemania e tal. Entonces sí, é moi rentable para nós como empresa de alquiler, pero non tanto para o país, porque ao final si somos quen de captar parte desos clientes que queden en Galicia e que utilicen e visiten o país, pois eu creo que é interesante. Debemos segmentar máis por tipoloxías de clientes, enfocar máis a determinado tipo de públicos e entender a desbotar algún tipo deles, ou polo menos que señan minoritarios. Debemos afianzar relacións con distintos sectores e buscar partners cos que traballar que ofrezcan servicios viables para os turistas. E no futuro a corto plazo, en boa medida, está ampliar a nosa área de influencia no norte de Portugal e vender os paquetes Galicia e norte de Portugal como estrategia de negocio. E nada, pretendemos ser unha referencia dentro do sector, que dar uns paquetes de maior calidade posible, pero sempre dentro do sector do uso de vehículos camperizados. E me pasei 2 minutos, lo sempre. Bueno, pois esa xente que aluga as autocaravanas de Compostela Campers ben poderían ir perfectamente a Vilar de Santos, porque ali está Noemí Vázquez, que é a xente a Arca da Noé, unha experiencia absolutamente impresionante, soster esa taberna cultural que ten en Vilar de Santos, nunha poboación de 1000 e pico habitantes, no interior de Galicia. 720 euros. Xa me estaba pasando, xa no precio xusto xa estaba eliminado. Bueno, unha poboación tan pequena a que probablemente moita xente nunca terían oído falar, e por suposto nunca irían se non fose porque fai máis de 100 concertos ao ano, por aí levan pasados 700 grupos, fan exposicións, obradoiros, recitais poéticos, conta contos de adultos e crianzas, que é outra cosa moi chula que ten un concepto absolutamente transversal, tanto de todo tipo, non? De idade, de condición, etc., de nivel cultural. Promove o consumo e a distribución de produto local, ten unha parcería con o Espazo Carabuñas, que, bueno, en fin, que fai que haxa un retorno absoluto nese investimento que se fai na súa taberna, na xente que ali vive, fixa poboación, por lo tanto, nesa zona. Foi premio Martín Kodax da música no ano 2018 e finalista no ano 2019. Agora está inmersa nun proxecto que é Océano... Vasme contar todo.
No, simplemente, no, para presentarte. Luego te xa te contas o detalle. Nada, que está... En los 10 minutos pasan... Eso, que está... E no, simplemente era para decir que hoxe ves de apuro e xa nos contas porque non. Nada, entonces outra experiencia que nos pareceu interesante traer hoxe aquí e xa lo deixo con ela. Vale, pois, bueno, boa tarde. Eu iso, levamos coa Arca desde agosto de 2014. Decidimos abrir porque consideramos, bueno, eu considerábamos un grupo de persoas que tamén está alrededor miña, que xa estábamos fartas de que na nosa comarca non houbera actividade cultural e que estaba todo na cidade, en Ourense ou en Santiago, e que queríamos, pois, facer algo iso na nosa comarca. Entón abrimos en 2014 e desde aquela pois non paramos, iso, organizamos como 100 concertos por ano, entre outras actividades como contacontos, un pouco que dixo Pepe, exposicións, tamén temos obradoiros de música tradicional. De feito, agora mesmo estaban as nenas dando aulas de pandeireta e xusto no mesmo momento estaban Luís Pastor e Uxía, que estaban comendo aquí porque estamos co proxecto do libro CD. Agora xa me fun, e iso antes da pandemia, pois tiñamos por volta dos 100 concertos ao ano, dos concertos por fin de semana, aparte de 12 exposicións, unha cada mes, de pintores, fotógrafos e outro tipo de artistas gráficos, e iso. E desde en marzo tivemos que parar, e en xuño decidimos voltar con outro proxecto un pouco diferente. Nos, en principio, pois, o que facíamos, todo o que facemos está autoxestionado, temos poucas axudas en xeral da administración pública, e entón o que facíamos era acordar un mínimo cos músicos e coas músicas e pasábamos unha festa. Agora, últimamente, decidimos pasarnos máis ao facer comida, xantares, concerto. Entón, cobramos unha entrada e ao comezo, iso, entre xuño e decembro, facíamos as comidas, xantares, concerto con un máximo de 25 persoas. Agora, demos unha outra volta a isto e estamos utilizando o espazo de Carabuñas. Carabuñas é unha empresa de produtos que fan produtos con sabugueiro, fan licor, cervexa, marmelada, e teñen ali a súa sede. Entón, eles teñen un espazo cedido polo Concello, onde teñen o seu obradoiro, onde fan os seus produtos, e teñen unha finca de 2 hectáreas, unha carballeira, e agora decidimos, por causa da COVID, facer ali as actividades, e estamos facendo cada domingo un concerto con este domingo, iso estamos e Luís Pastor, e xa temos inscritas no xantar concerto 70 persoas. E un pouco isto, non sei canto tempo levo, vou ver o tempo. E aparte disto, en outubro estaba bastante parado, en xeral, toda a actividade cultural e a Arca tamén. Entón decidimos que se deron unha serie de circunstancias que Sergio Tanus veu vivir para Sobradelo, o concello de Xunqueira da Ambía. Sergio Tanus é o guitarrista brasileiro que toca habitualmente con Uxía. A parte del, tamén a Inés da Banda da Loba veu vivir para Vilar de Santos, porque estaba interesada no proxecto da Arca e ao mesmo tempo de traballar cos de Carabuñas, e entón, entre todos, decidimos envolvernos nun proxecto que é un libro CD celebrando o 7º aniversario da Arca. Escollemos as mesturas dos grupos, temos 15 cancións, 15 vídeos onde promovemos o patrimonio da comarca e de Allariz tamén vamos gravar un vídeo en Allariz, e a idea é iso, mesturar, hoxe, este fin de semana están Uxía e Luís Pastor. Agora mesmo están gravando no Mosteiro de Trandeiras, eses vídeos vámonos colocar nas redes sociais, lóxicamente, e ao mesmo tempo temos un libro CD
con coas 15 músicas que están ligadas por un conto que van escribir Xico Paradelo e Irene Veiga sobre a Lagoa da Antela e un pouco intentar promover pois iso, a comarca e a lagoa, unha lagoa que bueno, que como todos sabedes e todas, supoño que iso, que se secou na altura, nos 50 e tal, e que decidiu Franco, bueno, e a dictadura de Franco disecala pois para cultivos. Bueno, xa sabedes todos esta historia, non? Entón, un pouco iso, estamos aí facendo iso, e nada, creo que... E ademais diso, pois, o que intentamos é iso, o convivio interxeracional, para nós é fundamental que estexan pois as vecinas, a Rosita, o señor Juan, e convivir esas persoas cos músicos e músicas que veñen e ao mesmo tempo coas nenas da aldea, non? Iso, que queremos crear un ambiente non só que veñan os músicos, que toquen e que se vayan. Pois a idea é convivir e intentar, pois, entre todos facer unha... Bueno, iso, convivir é o máis importante na arte. E creo que máis ou menos está ao mesmo tempo iso, promovemos o produto local e temos o produto todo de proximidade. Moi ben. Moi ben, e por último, Fabio González, que representa a Adega Algueira. Bueno, a Adega Algueira é unha das adegas, leva desde 1996, foi unha das adegas pioneiras por ali, por a nosa zona. Bueno, creo que son moi forte, iso é moi importante dicirlo, non por mí, sino por moi forte. Entón, naquela zona foi unha das primeiras adegas en se profesionalizar, en engadir, en facer un produto con valor engadido e, bueno, facer un viño que fose, bueno, eso, unha cosa que realmente xerase riqueza, non? Exportan a 18 países, unha produción, bueno, relativamente grande, de 180.000 botellas, teñen 18 referencias de viño, entre as que se encontra unha que se chama Risco, que eu non o sabía, pero falando con Fabio, pues, descubrín que tiñan un viño que se chama Risco, por certo que é un viño moi bo, e además da alta gama da bodega. Bueno, pues está feito nuns viñedos que foron da familia de Vicente Risco. Ademais diso, bueno, fan un labor que ten que ver coa cultura, nese sentido amplo que levamos falando ao longo de todo o día, que é a recuperación de viñedos e castes autóctonas, e teñen unha oferta endoturística desde hai máis de 10 anos, bueno, que incluen catas e mesmo incluen unha embarcación propia coas que fan viaxes guiadas por o SIL, ademais de contar con un restaurante, o Castelo, que está nas instalacións da bodega. Entón, xa vos deixo con Fabio González, para non decirlo todo tamén, que non me pase a nós. Sí, vou poñer o tempo tamén que tendo a enrollarme, o sea, Bueno, é moi importante decir tamén que Fabio é a segunda xeración. Isto para min tamén é moi relevante, porque vivimos nun país onde é dicir, o cambio xeracional é complexo e moitas empresas non sobreviven a primeira xeración, que é a persoa que se impulsa, pois digamos, bueno, son un pouco, a empresa está vinculada á súa biografía. Neste caso, Fernando, que é o pai de Fabio, que é unha persona que además coñezo de moito tempo e que é un auténtico apaixoado da bodega, bueno, pues está dando o relevo e é Fabio xa agora o timonel da nave, na medida en que nos deixa o abuelo, pero xa o timón está collendo o timón e iso creo que tamén é unha cousa moi importante a destacar para precisamente esa continuidade e ese futuro destes proxectos que crean riqueza, porque temos que ter en conta que isto está en Doade, no concello de Sober, son lugares que están efectivamente moi lonxe do eixo atlántico. Entón, deixo-vos xa con Fabio. Pois moitas gracias por a invitación, primeiro, por suposto, na boa tamén os compañeros por os proxectos tan chulos que tedes, e nada, pois a mí tócame no proxecto explicarvos un pouco o que facemos. Eu fago todos os días catas na adega, hoxe fixemos pola mañana 2,
E nada, eu sempre disfruto moito explicando esta historia, non só porque sexa un proxecto fermoso de explicar, senón tamén porque é a historia da miña familia. Sempre que te contas desde o teu punto de vista, en primeira persoa, que está acontecendo na tua empresa ou no teu negocio, porque os teus pais, os teus avós, os que empezaron estas historias, pues sempre dache unha carga emocional moi importante, non? É verdade, non somos unha adega que estamos ali na Ribeira Sacra. Como adega empezamos fai moitos anos, empezamos a fai 40 anos facendo algo de viño, non a nivel profesional, non que somos hoxe. A Ribeira Sacra fai 40 anos, imagino que coñeceredes, non tiña nada que ver o que hoxe. A Ribeira Sacra fai 40 anos, estaba en proceso, por desgracia, de declive, de desaparición. Cando meu pai empezou de unha forma casi como unha afición, unha distracción, ir aos viñedos, non decía vou a Ribeira Sacra, decía vou a Ribeira, vou ao río, a cuidar un pouco ali as cepas, non? E elía un pouco, para que vexades como estaba a historia, cando meu pai empezou, el é de Canaval, que está moi cerquiña de Doade. El non coñecía a Ribeira Sacra antes de casar con miña nai. El coñeceu a Ribeira Sacra cando cumpriu 24 anos e foi a coñecer pola súa familia, a familia materna, foi a coñecer unhas viñas polo seu sogro. E meu pai non coñecía a Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra viñou despois. Ele empezou un pouco de rebote, non sabía que bien estaban estas historias, viñedos abandonados, non coñecía esta historia, con 24 anos vivindo a 10 minutos dali. Entón, un pouco a película empezou aí, a facer un pouco de viño, sen moita ambición, non pensei que isto comezou xa como vamos a facer aquí unha adega profesional, non tuvismo nada, isto empezou cunha casa, 4 botellas e pouco máis, e pouco a pouco fomos vendo como a Ribeira Sacra iba avanzando, e máis eu penso que un ritmo vertiginoso que sucedeu na Ribeira Sacra. Xa fai no 96, cando se creou a DO, foi un pouco o impulso definitivo que necesitamos como adega. Foi cando fixemos a máis investimentos, e fixemos unha adega moito máis grande, subimos producción, e fixemos un plantamento un poquinho diferente, pero sempre cun pouco a intención de traballar pola zona, ese abandono que se encontrou moi pai cando chegou, traballar para cambiar todo eso, facer unha zona un poquinho, pues darle prestigio na medida no que nós fosamos capaces, non? E aí empezou un pouco esta historia de recuperación de castes varietais, pois o riso que mencionaba agora o Pepe, pois é un exemplo, a caste merenzao, que agora espero que a moitos vos soe, fai uns anos pois non era unha variedade coñecida, era unha variedade que a nós incluso nos recomendaban non traballala, que non daba calidad, que non daba cor nos viños, que era unha uva pouco máis que marginal, que non nos meteramos aí, pois co Brancellao un pouco mesmo, a Caíño, o Sousón, e fomos con ese traballo de recuperación. Ao principio, a curiosidade foi o que nos levou a facer eso, o meu pai, neste caso, e pouco a pouco fose convertindo nunha historia que máis real, non eran xa estas castes olvidadas, senón que víamos un potencial de futuro increíble. Si vamos como anécdota, ano 2013 fomos a Nova York, en países onde estamos traballando, e a recepción que tivo a Merenzao, eu poucas veces vi ao meu pai chorar, a maioría das veces foi por ataques de mildio na viña, pero esta vez foi por unha recepción que tivemos que ainda nos sobrecolle acordarnos daquela data en Nova York 2013, como recibiu a xente a caste Merenzao, cando lles comentábamos, ou se escoitaba, hai unha nova parecida a Pinot Noir que é galega, que é diferente, e tiñamos ali a un montón de xente. Bueno, meu pai chorou aquel día para que vexades como empezamos con pouca cosa e fomos alcanzando cosiñas pouco a pouco. E como adega, pois iso penso que é o que nos define este traballo de recuperación de moitos viñedos, son 25 hectáreas xa recuperadas, de bosque, que cando chegamos era bosque, non había prácticamente nada, e de castes que estaban tamén moi desprestixiadas, non? Vimos que tiñamos unha historia que contar, gracias a todo isto. Meu pai pouco a pouco empezou a ver que isto hai que contarle a xente, hai que explicarle esta historia a xente para que a coñezan. E falamos de fai 15 anos, cando ele estaba, marchábamos todos da adega, íbamos todos para casa, e meu pai quedaba ali a 6 da tarde sentado nunha cadeira fora da adega, e marchábamos e dicíamos, pero que vas facer? Te quedas aquí? Dices, sí, pero para que te quedas? Por se venga alguén, por se alguén cae por aquí e lle conto alguna película, casi non quede ninguén, xa vos lo digo, casi non quede nadie. Casi sempre o pobre botaba tarde ali e se parecía un ou dous, pois algo iba facendo, non? Empezamos facendo explicacións, pero vamos, ensinar a bodega, contar dos cousas, os 4 que poden aparecer por ali a semana. E fomos vendo o que hoxe se chama no turismo, isto foi como empezamos nos ali, con unha pedra ou un pau, pouco máis, explicando que facíamos unha forma casi inconsciente, que facía meu pai, non? E pouco a pouco fomos vendo que cada vez viña máis e máis xente a nosa adega ou a nosa zona a preguntar. Foise convertendo, como vos digo, esta parte do turismo xa nun exe fundamental da adega. A día de hoxe fixamos que pasamos desta historia do meu pai esperando a ver se queda alguén por ali a ter recibido cada día pois a 200 persoas na adega cada día solamente para facer catas. Na época do verán, na época baixa non é tanta historia, pero no verán temos 200 ou máis xente que pasan todos os días por a adega de todo o mundo.
Isto pasamos un tempo de 10-15 anos de non haber ninguén a ver toda esta historia. Ao principio era a ver quen viña, agora temos pola mañá 3 horarios de catas, os cuales en verano case sempre enchemos, un horario sempre en inglés pola mañá. Temos un barco efectivamente no río, temos un restaurante na adega, e todo isto non pensades que foi un proxecto planexado, isto foi pouco a pouco, poñer por aquí, poñer por alá, e ver como a cousa ia crecendo, non? Fálase de no turismo, xa temos unha palabra que define, pero no noso caso foi empezar pouco a pouco por instinto, non? Con toda esta historia. A nós parecenos que temos que contar isto a xente. Falabas cando empezaste que dicen, perdón que vais a ir aquí un señor de Gasmoure, creo que era, non? Todo o contrario. A Roseldo Silla, perdón, pensei que era de Gasmoure, bueno, tamén Roseldo Silla. As adegas que estamos facendo no turismo, eu invito a xente, as demais adegas que non o fan, que fagan máis no turismo, porque temos unha avalancha de xente cada verán, é unha barbaridade. Eu teño feito catas para 100 persoas a vez na sala de catas, celebrando, gritando, tomando viño, cada vez máis xente que ven. E ao rematar as catas, moita xente me di, menos mal que encontramos isto porque non sabíamos onde ir. Falta ese tipo de ofertas na Ribeira Sacra. Coñezo bodegas que fan viños espectaculares, pero logo non teñen estas actividades de contar a historia, de recibir a xente, que é moitísima xente que ven a Ribeira Sacra, para coñecer o que estamos facendo. Por lo tanto, ao revés, animo, aplaudo a Roseldo Sil, a todas as adegas que están facendo estes traballos, porque penso que a liña vai por aí. E o que nos confirma isto un pouco é o potencial que temos en Galicia. Unhas catas o que intento facer cada día é convencer a xente, sexa en galegos ou non, de que o que temos en Galicia é algo diferente. Nunca falamos de que Galicia é mellor ou que é pior, ou que temos é mellor que outros sitios ou peor. Pero sí que é diferente, temos unha identidade increíble, temos casi 60 castes de uvas en Galicia, temos viñedos por todos os lados que están tapados por os bosques e que hai que recuperar. Estas historias a xente gustalle moitísimo, e cando tú pruebas un viño, como é o noso caso, sen coñecelo, un bar, en un dos 20 países que estamos importando viño, a coñecelo con toda esta historia que hai detrás tan humana e familiar no noso caso, pois eu penso que sempre axuda. O turismo axuda moitísimo a xente a entender o que estamos facendo. Además, hai esa demanda que, sen dúbida, axuda moitísimo a levar adiante. Tendo a enrollarme moitísimo, por eso estou intentando, sabes, non pasarme moito, que eran 2 minutos, isto é un milagro, que ya terminou, que me sobren 2 minutos. Bueno, aquí temos 3 magníficos exemplos. Dicía unha vez Fernando, o pai de Fabio, que a veces a xente bebe un viño en Singapur e non sabe de quen é ese viño, non ve a etiqueta ni nada, simplemente lle poñen un viño nunha copa, non? E ese viño xeralle unha sensación, unha experiencia, e vai seguindo o rastro do viño hasta que chega onde se produce o viño, non? De alguma maneira o viño é un elemento absolutamente atraínte dun tipo de público, ademais, moi interesado, un tipo de público moi especializado, un tipo de público que pode ser interesante desde o noso punto de vista. E decía, no xantar, comentaba con Manuel Gago, que as revistas especializadas de viño en inglés, en Estados Unidos, etc., que coñecen moi ben xa o noso viño, non? Por lo tanto, que o noso viño é un dos nosos mellores embaixadores. Agora, a cuestión, e o que pretendemos un pouco con esta xornada, e os que veñan, é vertebrar todo iso, xuntar todo iso, e que non estean, digamos, Compostela Campers por o seu lado, a Arca por o seu lado, e Algueira por o seu lado, ou Sendo Sil, ou calquera outra adega de Galiza, ou das Rías Baixas, ou calquera outra denominación, por o seu lado, senón que seamos capaces, digamos, de vertebrar todo iso, unir todo iso, tecer toda esa rede, para, de alguma maneira, mostrar iso, ben mostrado, que haxe ese relato, que a xente se lle conte todas esas cousas que despois nos, cando vamos como turistas, tamén tanto nos gustan escoitar, non? Entón, un pouco, con estes 3 pequenos exemplos que tenemos aquí, que podrían ser 50 máis, porque eu coñezo 50 experiencias empresariais deste tipo, empresas que creen no país, que creen na potencia que ten o país e nos recursos do país e que os valorizan, e que crean valor engadido sobre esos produtos, pois eso. Pero, bueno, aquí puñemos 3 exemplos e agora é o momento vosso, de que fagades calquera achega, calquera pregunta. Claro. Complementamos.
exemplo, pero por silencio nada máis, que aí se anima, non para facerlle unha pregunta, sino para dar os parabéns aos tres, non? Porque realmente son proxectos que son impresionantes, son realmente modelos de boas prácticas, que son modelos imitables, non? Que son modelos do que decimos de cultura e sustentabilidade ao mesmo tempo e que, ademais de felicitalos, casi lles hai que agradecer tamén o proxecto a falta da súa presenza nesta xornada, non? Por tanto, moita sorte. Porque a vosa sorte será a nosa tamén. Eu, na liña que concluías ti agora, e dadas as características da xornada, que precisamente aquí escoitamos moitas voces diversas que falan desde distintos enfoques e intereses, pero eu creo que, non sei, creo que un pouco na mente ou no espírito está de que ao final imos no mesmo barco, por lo tanto, todas esas achegas contribúen nun mesmo rumbo que nos interesa, non a todos. Entón, desde ese punto de vista, como está aquí Rosario como presidenta do Consello, con todo o labor que xa nos explicou que fai o Consello, non? De asesoramento e demais, eu, como vos facedes a chega desde o mundo empresarial, os vosos proxectos, a miña pregunta iría na liña de agora de vertebrar esas redes, non? E desde os enfoques que tedes vos de cada un dos vosos lugares e do vosso sector, que son diferentes, que necesidades ou que axudas vedes vos que sería preciso cubrir certas eivas ou certas carencias que puderan facer mellorarse a potenciación de, por neste caso, do turismo cultural sostível desde o voso específico mundo de cada un de vos? Eu supoño que máis publicidade e que as administracións que se mollasen máis co que estamos facendo, porque realmente estamos un pouco sós, ou soas en xeral. Digo, non só a Arca, en xeral, pois, os que un pouco estamos na comarca, non? Sentimos como que hai unha falta de comunicación, que deberían facernos máis caso ou animarnos máis ou ternos máis en consideración. Eso, bueno, desde iso en xeral, pois Carabuñas, Faragullas, a Arca, todos son así, produtores locais ou que para nós, claro, iso, máis, bueno, iso, que nos tivesen máis en conta e ao mellor que chegasen máis axudas económicas, claro, porque ao final, bueno, os nosos proxectos son un pouco de resistencia e porque acreditamos que acreditamos e hai unha parte emocional porque queremos estar aí, pero realmente é unha loucura o traballo que levamos todos, bueno, que claro, que é un pouco iso, non sei se respondí. Que demandamos sin decir, sin meterme con nadie. O sea, quer decir, eu valoro moi positivamente esta xornada, non tanto polo que aprendí dos ponentes, sino porque creo que esa interacción, esas ideas que poden surgir nos foros nos que habitualmente eu como empresario non participo, sinceramente. É dicir, vas a foros de empresa e demais. Eu creo que a administración, o fundamental para min, desde o meu punto de vista e desde a óptica dunha axencia de viaxe receptiva en Galicia, non deberá poñer os ovos sempre na mesma cesta. Creo que deberamos entender o turismo en Galicia escapando un pouquiño desa idea de turismo masificado, replicando ou copiando experiencias de outras latitudes. Temos un país rico, interesantísimo, con unha identidade tal, pero competimos nun mundo moi global donde hai entornos turísticos interesantísimos e todos os que somos viaxeiros sabemos, non? Entón, eu creo que a min unha das cousas que eu máis reclamo é que digo porque eu cando participo nas feiras internacionais co noso propio stand e interactúas por exemplo, co stand de turismo de Galicia, a semana pasada en Fitur, pois a veces botas en falta, sabes, esa un pouco, bueno, parece que o único que temos é Xacobeo, e con isto non quero dicir que non teña que existir, vale? O sea, entendedeme ben, pero sí que creo que, bueno, parece que o único que hai é iso e temos moito máis que ofrecer.
E hai moitas máis zonas de Galicia que non participan diso, e eu creo que non sempre é unha cuestión de cantidade, sino fundamentalmente, desde o meu punto de vista, de cualidade. No? E a calidade a hora de prestar servicios, de buscar un turismo determinado, unha forma de entender o turismo, pois, bueno, creo que bueno, sen meterme con ninguén, pois, bueno, creo que se podían facer máis cousas. E o veixo aí. Sí, eu penso que tamén, desde logo, sempre é mellorable. A verdad que nos, ou a percepción que eu teño no que pasa na nosa zona, potenciar o turismo, por exemplo, non creo que sexa a principal necesidade que temos. Primeiro porque non é que este masificado, desde logo, o noso turismo, estamos moi lonxe deso, pero eu penso que igual a crítica temos que facer a veces a nos mesmos tamén. Eu penso que non chega a infraestructura que nos montamos. Por exemplo, restauración, faltan sitios, faltan incluso, como dicía antes, bodegas que fagan máis actividades, e o principal, falta alojamento na nosa zona. Entón, sempre que vengan a ver o río, ver a Lima, pero logo para ir a dormir, non ten que ir a Luína ou Parador, ten que ir a Monforte, pero na zona que estamos nos, pouco sitio hai, por exemplo. Entón, igual, falta un poquinho máis de servicios que ofrecer a xente para que se poda quedar visitar bodegas e facer todas as actividades que propoñemos. Non estamos longe de estar clasificados xa creo que nós estamos tranquilos, penso que na nosa zona que nese sentido, pero si faltaría pois eso, un poquinho dar máis servicios a xente que está ali. Penso que podría ser na nosa zona, por lo menos, o principal. Respecto do tema do Xacobeo, ao mellor tamén non se pode ver o Xacobeo como unha oportunidade, e toda esa xente que ven a Galicia polo camiño Xacobeo, digamos, traela ou decirlle, isto non acaba aquí, ni sequera acaba en San Andrés, que sería a seguinte etapa, sino que hai todo isto que ver, non? Non, eu estou totalmente de acordo, e como marca funciona moi ben, porque estamos nun sector moi competitivo, é dicir, que atraer público de fora de Galicia a Galicia, o Xacobeo funciona moi ben, o Camiño de Santiago funciona moi ben, e eu non digo que haxe que renunciar a eso, o que digo é que non debemos de focalizar só aí. É difícil, de todas formas, que fai o camiño, máis que o fan desde Roncesvalles, que ao rematar o camiño queden en Galicia. Pero sí que cabe a posibilidad de que, unha vez coñecen Galicia a través do camiño, ou fan unha parte do camiño, poidan quedar a visitar o resto, outras zonas de Galicia, outras actividades que hai en Galicia, outras experiencias, conocer un poquinho a nosa cultura e o noso país. Non digo con isto que haxa que, vale, o sea, sino que o que plantexo é que, bueno, vexamos con máis amplitude a realidade que temos e poñámola en valor, sobre todo. Eu coincido con ele, en que moitas veces faltan infraestructuras en algunhas zonas. Cando nos identificamos recursos turísticos para poder comercializalos a través da nosa axencia, pois sí que hai veces que notas eso. De todas formas, hai determinadas zonas que soportar establecementos hoteleiros ou aloxamentos durante todo o ano é complicado, é dicir, que ten que ir acorde o desenvolvemento desas actividades para sostelo, sobre todo, desestacionalizando, é dicir, no verão todos funcionamos moi ben, pero logo hai 10 meses que hai que aguantar. Entón, en determinadas zonas, eu creo que é algo progresivo, é dicir, que non debemos empachar a hora de desarrollarlo, pero, bueno, tampouco non son eu, non teño unha visión xeral do sector do turismo. Fala un pouco da nosa experiencia. Tamén comentaba, apuntando isto que estabas dicindo agora da estacionalidade, que é verdade que siga vendo, estamos vendo cada vez tamén menos, está cambiando moito esta historia, cada vez a temporada baixa é menos baixa e máis curta. A temporada alta empeza antes, que tamén é interesante, porque eso que comentas... Sobre todo en distintos tipos de turismo. Claro, es que eso que comentas é certo, hai unha temporalidade que sempre foi un lastre importante na nosa zona, nas zonas como Vale, estamos non, se merece na Vale, pero unha población minúscula. No inverno hai moi pouco que facer por ali. Eso sempre foi un freo para a xente que quería investir nesta zona e quería facer cousas precisamente por a temporalidade, pero que vemos que tamén está empezando a descender un pouco esa historia, o cual hai motivos para creer que se pode montar cousas sen ter que estar efectivamente 3 meses ou nada máis traballando. Ojalá que vaya por aí, sí. En esa zona ademais ten unha perspectiva próxima bastante ampla, no sentido de que a Ribeira Sacra é candidata moi firme a ser nomeada Patrimonio da Humanidade, que eso formulará outros problemas, como ben se decía antes, que
respecto do tema da presión de controlar os fluxos turísticos, non? E a presión que se pode exercer sobre ese patrimonio. Me acabas de quitar a pregunta, pero bueno, é igual, vou comentar igual. Estaba moi ledo ata agora porque non se falara nunhas xornadas de turismo cultural da grande bandeira ou estandarte do turismo cultural de Galicia, que é o Camiño de Santiago, non? Que xa está chegando a uns límites casi de monografía ou de monopolio, non? Sobre todo por parte da administración autonómica. Parece que non hai outro produto máis que o Camiño de Santiago. Sobre todo estes 2 anos que vai ser algo terrorífico, non? Bueno, respecto ao que o turismo de masas non chegou a Galicia, no Camiño de Santiago sí chegou o turismo de masas. De feito, expertos no tema, como o Troitiño Viñuesa, outros que faleceu hai pouco, outras persoas, Santosolla, etc., xa dixeron que en determinadas épocas do ano, en determinados tramos do camiño, sobre todo no camiño francés, no camiño portugués, xa se superou a capacidade de carga, xa se está empezando a devaluar a marca e a dar unha mala imaxe, a crear efectos negativos ao redor, non? Porque o turismo, bueno, é unha industria que ás veces se entende como a minería, non? Unha vez comentando con unha persoa da Agencia de Turismo de Galicia que esta presión ia acabar mal, que estábamos explotando dunha maneira moi intensiva, dunha maneira moi cuantitativa o Camiño de Santiago, dicía, bueno, temos moitos camiños, se se estropea un, pois que vaya no outro. A ver, iso é casi a política de terra queimada, non? E entón, esta experiencia do camiño que xa coñecemos, que está funcionando, bueno, pois, como está funcionando, non tedes medo os que estades na Ribeira Sacra, tanto os que estades radicados na Ribeira Sacra como os que traballades, o efecto que pode causar nun territorio tan sensible como a Ribeira Sacra a declaración casi segura a breve prazo, ademais, do Patrimonio Mundial da UNESCO? Non. Eu penso que non. É verdad que sempre todo ten o seu punto positivo e negativo. Eu penso que despois de tanto tempo levando esperando que pase algo que se dignifique a nosa zona, agora ter medo de que se declare Patrimonio de Humanidade, penso que non. Desde o meu punto de vista, o que comentabas, efectivamente, sí que hai masificación noutros puntos de Galicia. Penso que na Ribeira Sacra, zonas de viñedo, as actividades que se fan, de momento, a miña percepción polo menos é que de momento non hai. A declaración de patrimonio podería traer esta masificación? Podría, de logo, é un tema que sempre nos preocupa. Fai pouco que nos fixemos no Ateneo unha exposición, unha conferencia con Mario Crecente, que é o coordinador precisamente da candidatura, e fixeronlle a mesma pregunta. Fixeronlle a pregunta de o risco de masificar a Ribeira Sacra, que efectivamente podría estar aí. E el foi moita gente, unha persoa como el que veu moi desde dentro esta historia, moita gente dicindo que estamos moi longe de masificar a Ribeira Sacra, de momento, estamos moi longe. E de feito, o problema é casi máis o contrario, é falta, o que comentaba agora, é falta de que se propoñan máis cousas para poder atender a xente que xa estamos tendo. Non vexo, de momento, para a miña parte, non sei se non está en desacordo, pero non vexo este problema de intensificación, máis ben penso que se vai a dignificar quizáis máis ese traballo de turismo que se fai na nosa zona e se vai dar outro prestixio. Preocuparnos outros temas tamén como pode ser a recuperación do viñedo, é un tema que está ainda por ver, que pasa con todos estes viñedos que están cubertos polo monte, que están abandonados e que estamos en proceso de recuperación. Vai se poder seguir recuperando como a toda agora, vai haber limitacións, nos preocupamos máis este tipo de cousas. A nivel turismo, polo menos a nos de momento non nos preocupamos. Sabrei. É un pouco complementar que estou de acordo con Fabio. Eu creo que na Ribeira Sacra hoxe, vamos a supoñer que sexa declarada Patrimonio da Humanidade, a 10 anos vista, eu creo que ese temor non debe de existir, porque non hai infraestructuras para que se poda masificar. Eu creo que o reto está no que comenta Fabio, é dicir, fan falta outras infraestructuras para dar cabida a máis xente. E ese medo, eu creo que hai que botalo fora de aí. Evidentemente, ter moito cuidado, e actuar con cabeciña e tendo claro que é un territorio determinado e que non se pode facer, non se pode cometer os erros que se cometeron no outro lado. Pero eu creo que ese temor hai que quitalo das cabezas, porque non é real, porque é imposible. Porque vamos a supoñer que se agora veñen 100.000
que veñan 200.000, é que non poden vir, porque non hai onde meteros. Entón, sin embargo, tanto o sector privado como as administracións, eu creo que as administracións o que deben de facer é facilitar as cousas e non meterse moito, deixar facer, nada máis. Axudar, pero non meterse demasiado, porque a veces o que fan é incordia. Eu digo por propia experiencia. Entón, eu creo que o que hai que facer é pelexar e, de alguna maneira, contribuir a axudar dentro do sector privado e animar a aquelas persoas que son emprendedoras a iniciar novas actividades, porque realmente hai unhas posibilidades grandes, non? Pero eu creo que o temor a esa masificación, desde logo, evidentemente me pode equivocar moitas veces, pero creo que ese temor é un temor infundado. Sí. Dúas cousiñas curtas. Unha é que se non hai aloxamento na Ribeira Sacra, temos aquí os campers. Entón, por que non colaboran? Moita publicidade. Tedes a posibilidade, agora mesmo estades xuntos, e despois tamén xantar, música e cultura. Entón, por que se van a xantar, van a beber? Se é un lugar pequeno, tamén necesita onde dormir a xente, e non van a construir un hotel ou cousas así, porque a xente vai e ven. Entón, tedes a posibilidade, esa é unha cousa. E a outra é que agora mesmo hai cambios no sector do turismo, a nivel xeral e a nivel mundial, que teñen que ver co cuidado da terra, co cuidado do planeta. Entón, o que está a pasar en moitos outros países xa é que hai cambios e que queren promover que a xente que vai facer turismo, por exemplo, van a unha vila ou unha zona que non é a gran cidade, entón poden plantar árbores, por exemplo, poden axudar a mellorar o lugar. Esa é unha forma de turismo que é nova e que se está a promover agora mesmo. Entón, hai que pensar en eso, porque é o que ven, é a época post-Covid, o que ven e que xa está aquí. Eso é un aporte que porque eu non fago turismo, non estou no sector, son escritora e traductora e non fago iso. Pero sí que vexo que por onde van as cousas, porque teño contacto tamén con outros países que fala inglesa ou que non é, ou xente que fala en inglés e que sei por onde va. Penso que Galicia ten unha gran oportunidade porque hai moitísima xente que lle gusta vir aquí a visitar, moitos deles que incluso quedan a vivir. Especialmente agora que a xente non quere ir ás cidades grandes. Eu escapei de Vigo hai un mes, máis ou menos, por darvos un exemplo. E para aquí. A Ribeira Sacra que non veñan plantar árboles, Non, pero a Galicia non é iso. A Ribeira Sacra ten moitísimas cousas. Depende que árbores, porque precisamente unha cata en Algueira, unha persona que estaba na cata dixo: tiades unha algueira que era Algueira Carballo, Algueira Rica de Carballo e tal, e ese viño e tal, e dixe, non, ese viño xa non se pode facer porque non hai carballo, flipade, en Galicia, cascos de carballo, barrica de carballo que se poda empregar para esa finalidade, por cual si se plantan determinados árboles e se deixan de plantar determinados outros, e tampouco me quero meter en ningún charco, non podo facer como Gila, que alguén ha matado a alguén, que alguén é asesino, e se se deixan de plantar determinados árboles e se plantan outros, se pode tamén crear unha industria forestal complementaria de outras industrias como a enolóxica e vitivinícola.
Pero bueno, se ninguén ten ninguna pregunta máis con esta última intervención, que é unha proposta de colaboración que de alguma maneira resume os sentir da xornada e ao mesmo tempo tamén é unha aposta de futuro que nos propón un tema que se pode tratar en vindeiras xornadas deste tipo, mellor monográficas, etc., pois creo que é unha perfecta intervención para dar remate a e dar paso a Rosario Álvarez e a Celia Pereira para que despidan xa definitivamente a xornada. Moitas grazas por virdes, moitas grazas por aguantar aquí hasta esta hora e por soportar o retraso e nada, hasta unha mellor ocasión.